As confrarías galegas demandan a creación dunha mesa de traballo na que se implique o sector para resolver o problema de ter que realizar o rexistro de horarios a bordo das embarcacións de baixura. As confrarías galegas amosaron no Congreso de Pesca Artesanal do Cantábrico Noroeste o seu malestar coa obriga de rexistrar os horarios de traballo na baixura. Nas jornadas realizadas en Ribadeo o 11 de outubro participaron a secretaria xeral de Pesca Alicia Villauriz, a conselleira do Mar Rosa Quintana, o representante de Comisións Obreiras Juan Manuel Trujillo, o presidente da Federación Galega de Confrarías e patrón maior de Ribeira José Antonio Pérez, entre outros. Entón, estamos convencidos que para nós eso, se explicamos, porque tamén asisteu José Manuel Trujillo, o secretario general de Comisións Obreiras, para explicar que eso para nós, para a pesca, que é inviable, non? É unha cousa que é inviable porque unha que nós non estamos a sueldo fijo, que estamos á parte, outra que, bueno, a baixura que é moi diferente, non? Hai días moito de mal tempo, no marisqueo xa traballas limitado o día das 8 da mañán hasta as 2 da tarde, se non son as 8 horas, os viernes non traballas, os días de mal tempo tampouco, e, bueno, eso para nós, para o que é para a baixura, eso é inviable. Coa finalidade de abordar este complicado tema, as confrarías decidiron no congreso realizado en Ribadeo a formación dunha mesa de traballo na que estén presentes os sindicatos, representantes dos traballadores do mar e tamén dos ministerios de pesca e de traballo. Se acordamos foi, como sabemos que este é un problema do Ministerio do Traballo, sabemos que se repesca pois, non ten moito que influir aí, ainda que se nos dixo que iba a estar ao noso lado, que nos iba a botar a man, pero o que queremos facer é unhas mesas de traballo con comisións cos sindicatos, máis con o sector, máis con o Ministerio de Pesca, e máis con o Ministerio de Traballo para que podamos abordar ese tema, non? Porque, como di o reglamento, número 188, isto ten que ser consultado co sector. E, bueno, nestes momentos pois, estamos en dúdas, polo menos que se anule mentre non se arregla o problema, que non entre en vigor, que non esteamos pendientes dun fío, non? Dende a Federación Galega agardan que se doten medidas especiais para o sector do mar, que tamén se rise por un réxime especial.